Bueno, listo. Este é o material que temos para revisar, para facer as fotos do 30 aniversario. Uy, yo creo que la exposición de fotos no podrá reflejar las aventuras de estes 30 años, ¿eh? Hombre, lo que quedaría superchulo es que lo contaran los propios protagonistas. Eso é ben fácil de facer, eh? Chamamos a dous amigos que conocen a historia totalmente, subímonos nunha furgoneta, damos unha volta polo pasado do autocross rapidamente. E vemos, oye, como foron cambiando os circuitos e todo aquelo. E máis como foi progresando todo. Pero ahora? Todo o tempo. Sí, oh, vamos un momento. Deixamos isto aquí e recollémoslo despois. Sí. Antes de que sea noite. Pois, andando. Vale, veña. Eu conduzo. Esto, como surge a idea de facer autocross? Porque vale, empeza nas Figueiras, pero antes de haber un circuito, a alguén se lle ocurriu esto de facer autocross aquí en Arteixo, non? Foi unha vez Barros a Pontevedra ou Ourense, por aí nun destos viaxes transoceánicos que facía, e vi uns coches con reja no cristal e todo eso. Entonces, ahora que xa estamos chegando para collelo, xa che expliquei el mellor como foi o tinglao esto todo entre el e Ernesto. Por motivos de traballo, pois vin un día uns coches en Ourense, uns coches raros, con tela metálica no sitio dos cristales, algúns incluso era tela das galiñas, de eso dos cierres das galiñas. E entonces, pois é unha cousa que me extrañou, e o único que lle podía preguntar de que iba podía ir a cousa era Ernesto. Aquel día ou outro día, pois vin Ernesto, pregunteille, explicoume do que era, que eran coches de autocross. Eso era de Diputación, había que pedilo, el foi o que conocía alguén aí, que foi o que... El foi o que fixa a parte burocrática e eu a parte civil. A obra civil fíxena eu e el a parte burocrática. Entonces dime, oye, mira, queríache facer unha pregunta. Alá por Porriña, por alá, cando por alá co camión, hai uns coches que teñen unhas xaulas que parecen xaulas de conexos, así todos tartalados e tal, eso que será? Dixo, joder, son coches de autocross. Coño, pero eso onde corren? Pois mira, corren ahora mismo por alí por Porriña, por alí Chan de Brito aquela zona, pois hai ese tipo de competicións. Na Pousa en Ourense antes e agora alí. Dixo, coño, había que facer algo deso por aquí. E dixo, bueno, Chucho, ti, parece que... No, hai que facer algo, hai que buscar, é iso que se necesita. Joder, un terreno e coches. Dixo, terreno hai a mazo, e coches fanse. Dixo, pero que... Chucho, como que... Ti encárgate da parte deportiva que da parte das carreiras non te preocupes. Nicolás xa nos fixera o das motos un pouco máis abaixo. Un do depósito, sí. No, na parte do Rañal. En Alba. Sí, na Fixéranos alí o das motos. Entonces, pois xa tiña un pouco de práctica tamén. E alí había tamén xa unha pista media feita que fixéramos, porque inicialmente o das motos íbámoslo facer alí, pero despois deixáronnos o monte de Alba, que era máis á costa, e aquel quedou abandonado, como, Sí. hasta que despois veu o se nos ocurriu do autocross, joder, pois aí nesa pista que queda aproveitando un pouco, pois. Unha vez que vamos, bueno, vimos o terreno e que o terreno se podía axustar, claro, había o tema legal, que o terreno aquel eran terrenos da Diputación, terrenos que estaban sin ocupar, entonces, pois, bueno, fun falar alí á Diputación co responsable, e o responsable me dixo, mira, pero para que? No, é que queremos facer unha carreira, si vai facer, ti non te preocupes, ti vas alí e tal. Na primeira carreira, A primeira fomos. solamente de aquí de Arteixo, Os locales eran... de Arteixo fora, pois, a Ribeiro, co número 11, ti non me acordo que número levabas, diría que 47. 47 que eu teño eu. E Sebe Amido. Sí, 40, non tiña nin idea como era eso. Entonces fomos a Porriño, Nicolás, ti, Ribeiro. Manolo Ribeiro. Daquela fomos ver a carreira ao circuito de Porriño, porque despois Xa era Chan de Brito. Na de Porriño foi a primeira que fomos, despois cando fomos á primeira carreira, íbamos, de aquí fomos eu e ti E Dans. E Dans, e José Antonio Dans. O primeiro coche que se empezou a facer foi o R8 porque eu tiña un R8. E daquela, eu máis Dans, como éramos retilleiros, cando Dans abriu alí o taller ao lado deste, alí se empezou. E despois empezou, ao mismo momento casi co 5200. E despois foi Manolo Castro. Unha cousa que tuveramos que pedir era para cortar a carretera, que Claro. se cortamos a carretera por debaixo do circuito para Pois debido a tanta xente a tanta xente que había, a tanta afluencia. xente que había. Na segunda carreira non sei se había directiva aínda. Sí, no, directiva como tal non. Bueno, pero había un comité organizador. Exactamente. Eso sí, pero a segunda xa foi federada. E digamos que donde estaba o circuito, pois ahora está as instalacións de Talleres Arteixo, Cortiplás, Transpeco, esto todo, estas todas as parcelas eran donde estaba o circuito. Estaba a meta por aquí, tradicionalmente. Por aí a meta, por aquí abaixo o Curbón. O Curbón ali. Por aquí onde estamos nós ahora mismo estaban as enlazadas de Beixada e despois aí por onde se ve a nave esa con esos hilos, Aí había unha baixada con un ras bastante pronunciado. E a final de recta había unha chicane. Sí, había final de recta, onde estaban as... Había unha dereita e izquierda, sí. Todo ese curvón que viña pa baixo. Aí era onde estaban as figueiras. Sí. As figueiras, é a máis verdad, na curva sí, esta final, que por iso se lle puxo o nombre ao circuito. O circuito das Figueiras. E no medio das figueiras montáramos a chisma de... A torreta. A torre de control de comentarista. Comentaba Juan Fernández, Juan Fernández comentaba alí. Comentaba desde alí. Discoteca Chanel y Leche Leima, patrocinadores de este primer autocross de Arteijo. Que menudo valor había. Que era a corriente que nos daba a señora, que era pouco. Cando se fixo a salida a meta na parte de abaixo, puxemos o parque dos coches na carretera. Antes da curva había unha pedra moi grande que levou Blanco, o Golf, debiu ser na terceira carreira. Levou pa Vigo posta. Non, apartou non pouco. No, era un castañazo, pero duro, eh. O que sí que había era unha tremenda asistencia de público desde o primeiro momento. É que na primeira carreira xa houbera moitísima xa houbera xente. moita chovía, eh. Mira que... De feito, foi cando nos dixeron na Diputación, oye, mira, que tendes que solicitar que isto non... A asistencia que tiñamos estaba aí preparada. Estaba preparada Talleres aí. Souto, Talleres Souto co Land Rover. Talleres Souto e Canchas. E Canchas eran os dous. Xa tiñamos tracción total pa... E o do Riego era Pepe. Pepe do Pazo. Pepe do Pazo. Pepe do Pazo, viña Pepe. O tema de recambios e todo eso, eu acordo unha carreira que me rompiu o ballestín do motor que levaba 1200 e Meilán, aquelo tiña, era impresionante, parecía un equipo oficial. Deixárame o ballestín, dixérame un montón de trucos para que non me volvera a romper o coche. Bueno, unha maravilla esa xente. Sí, había o truco de... Os palieres do 127. O 5200 había dous palieres, un gordo e outro máis delgado. Daquela había que cambiar o delgado porque senón o gordo, no circuito este concretamente, o filtro de aceite. Entonces, eso todo dixéronos de Porriño. Comprimía tanta suspensión que tocaba no filtro de aceite. E daquela os de Porriño sabían todos eses trucos porque empezaron bastante antes. Sabíanos todos igual que no 127 que se desmangaban os palieres, e dicía, ti sácaslle o palier, mételle unha arandela e xa non rompe máis. Efectivamente, dixéronnos un montón de trucos porque eles tiñan moitísima experiencia xa. Vos sin miedo. Na primeira carreira xa había pilotos de Arteixo aí super preparados. Aí este se ve, non? Sí. Xa se ve mellor tempo e mellor firme. En el año 84 se hicieron dos carreras y en el 85 ya se pasaron a Pero hacer a primeira tres. creo que foi en maio, me Pero se te fijas, o Seve sempre peleou. Os de Vigo eran moi bos, Sí. pero na salida tamén xa estaban xa primeiro estaban aí os de aquí, eh. Sí. Tito Rodríguez por la derecha, vamos a ver lo que va a pasar ahí. Ya. Álvaro Blanco se ha metido por el interior, Santiago Ares ocupa la segunda posición. A organización, desde logo, non era a que hoxe en día, eh. Aí salió o director de carreira, oh, ter unha aleta, o que fixera falta. Claro. Pero, si, pero sempre o verás ou recollendo pedras ou botando unha man a algo. Aí é onde empezaba o Aí había a zona da arenas movidizas. Zona de arenas movidizas. Era arena, ademais. Que había un punto que se entrabas por el non tiñas problema, pero como te variaras nese punto quedabas en... Eso, acórdome que un paisano que púxose a cruzar e viña o coche e el cruzou, pero os zapatos quedaron aí, eh. Sí. Aínda estarán hoxe. O mini de Roca tiña tracción 4x4, dous por cada lado. Sí. Por eso decidimos facer a salida da parte de abaixo. Na segunda carreira, se te fijas no reglamento, xa empezábamos a limitar a participación a 40 coches. A inscripción valía 1000 pesetas. Empezamos primeira carreira no 83, hasta que nos estuvemos aquí? Hasta el 87. Por lo menos, sí. Sí, hasta el 87. En el 88 nos vamos a Morax. O de Morax usábamoslo para entrenar. Sí. Pa entrenar, porque pa non castigar este. Íbamos a entrenar co eu, o R8 entrenaba en Morax. A idea un pouco de ir para Morax sale de que aquelas pistas xa estaban feitas. Tiñan moi bo firme. E tiñan un firme maravilloso, era moi sano o terreno. Entonces, como xa íbamos alí a entrenar e todo eso, xa conocías un pouco aquelo. Entonces, por mediación de Ospredona Ramón, o presidente, foise falar co doutor Hervada e diunos permiso para facer mellor piso, máis ancho, todo o público moito máis alto que, por exemplo, estaba aquí. Para mí Morás tiña unha ventaxa que tiña, digamos, unha orografía natural, que ti sobre esa orografía natural que era tal como era o terreno, fuches o que facendo un circuito. Quizás foi dos circuitos máis bonitos que, o sea, que aos pilotos creo que lles gustaban moito máis, porque tiña unhas zonas moi diferenciadas. A sensación que tiña un piloto, chegar a aquel rasante, e logo pois posicionarte pa a seguinte izquierda, Era que xinda, despois curva xa. Pois xa que curva, aquelo era, hoxe en día, inda o rasante de Morás é super famoso. No, é que aquelo era ti a terrible. calquer piloto que lle preguntes polo circuito de Morás, do único que se acorda é do ras. A partir de cuando se inauguró el circuito de Morás en el año 88, todos los coches participantes en as Figueiras. Los coches quedaron completamente Desfasados, nada. Ya se empezó a cambiar técnicamente, ya no se podía correr con rejilla, ya había que correr con cristal, o sea, ya los vehículos tenían que ser más potentes. Nivel de seguridade no propio coche, ti date conta que cando era o tema das figueiras, os arnés facíamolos nós, ibas ás chatarrerías, collías os cintos vellos e ibas ao zapateiro, cosíachos e eses eran os arnés. En el circuito viejo, incluso con un coche que no corriese mucho, ibas y estabas en el montón. Pero ya cuando vienes para aquí, para Morás, aquí ya había que correr. O sea, si tenías máquina, las diferencias de potencia eran muy grandes. La única diferencia, a lo mejor, donde no había tanta diferencia de potencia, era una persona que llegara al ras con decisión y luego hacer toda la de fondo, toda la del río, hacerla ahí con decisión, porque era muy técnico, o sea, era una curva larga, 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 que luego llegabas a la de meta. Entonces, una persona ahí que fuese un buen conductor, que tuviese temple, que aguantase y que tuviese coche, pues sacaba mucha ventaja. Y luego llegar al rasante, a subir la meta que era en subida, que allí la potencia también ya mandaba. Veían que quedaban obsoletos total. Pero despois xa cando empezou a meterse o tema do máster e ver aqueles coches que viñan 4x4 e todo aquelo, todo o mundo dentro das súas posibilidades quería ter coches máis ou menos Para bons. min, salvando as diferencias que hai agora, foi as épocas quizás máis máis gloriosas do autocross en Arteixo, a época do máster. Date de conta que nos másters empezaron a vir os pilotos portugueses cando iba Ángel abaixo a Portugal a contactar cos pilotos portugueses para que subiran xa con aqueles Porsches que aínda hoxe en día non se ven, Renault 21 Cuadra, sí. Lancia Deltona e todos esos coches, o Toyota Starlet, esos coches aínda hoxe serían competitivos. Serían competitivos. Lo que pasa es que yo creo que lo que más recordamos del máster, lo que más nos marca, es que juntabas una calidad de mecánica muy alta con un espíritu muy deportivo, que quizás hoy se perdió un poco. Venimos demasiado profesionales. De Arteixo salían autocares para seguirnos nas carreiras a Porriño, Villagarcía, todo por aí, iban autocares cheos de xente de aquí de Arteixo. Eu creo que si fóramos bos, ca afición que tiñamos, penso que habría que poñer trens para ir ás carreiras, porque non collerían os autobús. Pero aquí xa tiñamos tribuna e todo, eh. Isto xa era outra historia comparado con Sabón, coas Figueiras. O ahora presidente do Deportivo Lendoiro. Lendoiro. E viñera, pois, bueno, ás finales. Díxenlle, bueno, prepárese para ver un espectáculo que creo que nunca viu. Bueno, escoitoume, pero como que non dá moita importancia. Entón, eu cando din a salida, fijeime perfectamente para a expresión del. Aquel home quedouse clavado. Sempre evolucionando hacia adiante. Mira, os postes, José Ramón Freire Pirulo, cansouse para a megafonía, cansouse de tirar cables, hasta que por fin conseguimos poñer os cables fijos. E a torre de vigía. Mi madre, la torre esa. Esa sí que hizo toda una época, esa torre. Porque esa era a parte que non se vía do circuito, a parte de abaixo, a curva larga de A curva do río. Esa zona aquí do medio concentraba moitísimo. Sí. Donde andaban cruzando do lado pa outro é aquí. Sí, aquí nesta tamén, parte, claro. sí. E aquí no altillo este tamén se movían moito. É o que falamos, había moitísima xente, pero si toda esta xente hoxe a pos en gradas, nunha grada, sí. Onde está o eucalipto ese? Por aí era o macizo da pista. Iniciabas a esquerda. Exactamente. Aí había unha pequeniña dereita, casi non era nada, e despois xa se iniciaba o curvón que chamábamos nós a curva do río. A curva do río que era toda... Sí, que era unha falsa recta. Esta é a famosa recta do río, e despois enlázas Hasta a izquierda do fondo. Esta facíase moita hostia. Esa que está aínda. Aínda hoxe en día ten un piso maravilloso. Nós sempre nos mirábamos a Lousada, que xa se facía campeonato de Europa, nós dentro das nosas posibilidades queríamos copiar en todo. Entonces, por eso un pouco, sempre con axuda de empresas e o concello e todo. A mí non me des cartos, dame as torretas de comisarios de ruta que son como fai falta. Dame servicios. La evolución que tuvo este circuito desde la inauguración, desde el 88 hasta la carrera, la primera carrera de campeones, que fue en el 92. En esos 4 años lo que se logró aquí en Arteijo fue hacer un verdadero circuito de autocross a un nivel casi a nivel europeo. Xa cambian os coches, xa empezan a vir cunha camioneta, con un remolque de outra maneira, xa... Isto xa son participantes no máster xente de Cataluña que xa viña con uns medios moi superiores a todo o que había por aquí adiante. En Portugal, joder, los teníamos aquí, pero... Home, de feito, aquí foi onde empezaron a correr en España os campeóns de Europa, que eran portugueses, os hermanos Ribeiro, viñaron correr aquí. Un tío que gastou moitos miles de pesetas para vir a correr a Arteixo, preparar o coche. Tuvera unha pelea en Portugal con José Díaz, que tamén estuvera correndo aquí con un Peugeot bimotor. Tuveran aí un problemilla e tal. Sí. Sí, pode ser ese que ven aí detrás, sí. E díxolles aos portugueses que se querían velo correr, que tiñan que velo ver correr a Arteixo. <laughs> E retirouse con licencia de Arteixo. Entón sempre se preocupou de telo impecable, a verdad que sí. Arteixo que sempre tuvo foi pilotos locales. Barros. Ares. Pois, ves como tiña o bigote negro, que me discutías que eu sempre o tuvo blanco. Xa eu creo que na segunda carreira xa debiu correr a Santiago, eh? E despois Tiña que velo. xa se empezaron a abrir as participacións tamén ao campeonato gallego, e tanto Santiago como Tito xa son pilotos de un prestixio reconocido hoxe en día, que aínda hoxe en día siguen activos. Este, mira, este foi algo, fíjate ti, que se facía o tema da volta do honor dos participantes. Era algo que era solemne. Era un tema. Isto era un tema que tamén se facía no Campeonato de Europa. Entonces nós víramolo en Lousada, víamolo o tema daquela, como digo, copiábamos dentro das nosas posibilidades, copiábamos. Sí, pero ten razón Ernesto que tiña ese toque solemne, non? Porque todo o público Oye, cuidado, que era o un miraba tema con respeto, que tal, non? Pois o que che facía facer, acercar, a dicir, ti estabas vendo un piloto, jo, pois mira, ese é de Barcelona, ese é catalán, ese. Ao final víamonos un pouco superados porque estaba a xente moi encima da pista, porque había partes do circuito que nin desde a Torre Alta veíamos, era problemático, non? De todas formas, en este circuito, desde que se inauguró en el año 88, estuvimos aquí 12 años, yo creo que en esos 12 años llegamos al tope, que no al tope de decir, que no bueno, había que tomar una decisión y había que hacer otro circuito, porque esto aquí Dentro ya del no circuito no había otro salto, no había no había otro más, salto, no había nada. Aparte que estamos un pouco comprometidos a nivel de seguridad, que nos veíamos moi, Sí, moi aquí moi quedamos tranquilos. Esto ves a 3 ou 4 mil personas cruzando unha pista a outra cando pasa o coche e cruzar dun lado ao outro para ver o que facía na parte de abaixo, peligro, eh. Quédame unha foto que creo que é tamén super importante. Yo creo que fue la evolución más grande que O gran cambio do autocross gallego, verdad? Sí. Foi unha cousa bonita porque digamos que os dous primeiros carcross que rodaron a nivel gallego fixémolos nós. Pero son os dous primeiros coches que se fixeron a nivel gallego. Démoslle gusto aquí a Morás, Sí. <laughs> Demos media volta. A verdade que sí, un día así mirando, aí había unha esplanada enorme, que era de cando se fixera a autovía, e mirando así, dicía, ostra, pero esa escumbrera facía un circuito bo e tal. Entonces falando con Manolo Posse, xa, oye, alcalde, eso de aí, ah, pero eso podría valer. Eu penso que sí. Bueno, pois, olle, ide mirando aí a ver como se pode facer o tema. E empezamos a ir, a ir, a ir, hasta o día de hoxe. Comodidades para os espectadores e vamos. Eu creo que ese circuito, o José Ramón Losada pegou o cambio que había pegado Morás tamén sobre as Figueiras, eh? Cambiou o ritmo do autocross outra vez. Demostrar que pode ser un evento multitudinario con unha afluencia de público moi moi grande, que pode ser un gran espectáculo, que pode ser cómodo, seguro e ver o autocross de outra maneira, non? Non só para nós, para os pilotos ou para os organizadores, sino para todo o público en general. Aquí non había pistas, non había nada, aquí solamente había unha esplanada, pa descanse Ramón, eu e algúns máis, botamos moitas, moitas horas aquí clavando estacas, desclavándoas, facendo dun lado, facendo do outro. E se deu moitas voltas ao plano. Oh. Claro. A inauguración do circuito. Sí, señor. Sí, en el año 2000. Realmente a salida estaba aproximadamente onde está o triángulo ese dos ferros. Aí é onde era a salida. Despois isto aumentouse, que esta era a parte que, digamos, Sí, porque foron os primeiros botes. Isto aquí é onde chegaba o circuito. Máis ou menos, sí, por aquí sí. A curva exterior. Pois aquí era onde levantaba, digamos que todo esta parte de aquí arriba era bosas. De feito, os rasantes que hai, ese rasante de aí e o rasante de alí, é o que diferenciaba as dúas partes. Como o circuito se quedaba pequeno, o que fixemos foi cambiar bosses para a outra punta, para aquí, e aquí facer o ras de subida e o ras de baixada. No, incluso no nos diéramos cuenta cuando se hiciera la primera carrera que los coches cuesta abajo. En pendiente non los aguantaba. No los sí, aguantaba. Bueno, cando viñera Eduardo Veiga co Ford Escort Cosworth, os portugueses con as máquinas que traían en aquel momento, que non disfrutabas deles. Era acelerar e soltar, acelerar e Sobre soltar. todo aquí en esta zona central que Entonces, había aí non había demasiadas curvas, hombre. Entonces, bueno, pois foise aumentando pa un lado e pa outro, como comentábamos antes en algún momento, sempre vas ganando terreno. Despois aquí o que falta é a ampliación do Del 25 aniversario. Falta la curva del 25 aniversario. No ancho da pista, esto nótase moitísimo, porque nas Figueiras eu recordo que se publicitaba hasta 8 metros de ancho. Sí, 8 metros de ancho, máis era o reglamento, pedíacho. Claro, Sí, pedíancho. Aquela dali de abaixo ás veces faise 30. Si esas, as esas da subida Nós ás veces reparando que as máquinas e tal, que velos, alá que lle dan, pero ves andando e dices, é porque non apartan máis do sitio? Digamos, desde el año 2000 que se inauguró esto, se mantuvo el nombre del circuito de Morás hasta el año 2006. La peña decidió, sí, y fue cuando ya quedó constituido el nombre del circuito de José Ramón Losada. O cambio máis grande é o concepto de circuito tipo estadio, que a xente poida estar ao rededor, e bueno, despois cando conseguimos xa empezar a rodealo de gradas e todo isto, isto é de outro mundo, porque supuxo un cambio na asistencia de público e sobre todo na seguridade que había para... Sí, en plan seguridad. Plan seguridad. Yo creo que echamos tantos años con la presión del público dentro. Sí, que aquí fuera era unha de las premisas básicas. A suerte é que as gradas collen moitísima xente, porque se hoxe miramos as gradas que hai, metro lineal, e o divides entre as plazas que ven sendo medio metro por persona, andan sobre as 5.800, 6.000 personas sentadas. Aquí se hizo un circuito serio, un circuito seguro, un circuito donde la gente ve prácticamente el 80 o el 90% del circuito, y yo creo que esto es un top, que llegamos aquí y que... Es el camino. Sí, y que la dificultad que ahora conlleva esto es que el salto que habría que dar para llegar a pruebas de más alto nivel, pues tendría un coste sí, muy grande y una seguridad que te exigen que el circuito no dá. Hai circuitos que se fan campeonatos de Europa que son máis inseguros que este. Que pasa? Que á hora de homologalo, exígenche unhas cousas que en este circuito é totalmente imposible. E que ten ahora mismo que cada día trabállase menos en el porque é un traballo que xa está feito. Pero ti ahora isto non se ven aquí desde o mes de setiembre. Octubre, desde a Resistencia. Isto está para correr. E isto ahora veñen e fas unha carreira aquí tranquilamente, despois de pasar todo o inverno por encima del. Ahora, claro, hai un traballo feito que non se ve, pero está aí, entendes? E agora ti é chegar e poñer os bandeiras no seu sitio e facer unha carreira perfectamente. Que pasa? Que para a Peña Autocross Arteixo eso non vale. O vir estando en mellor situación os circuitos tamén foi propiciando o cambio das máquinas, no? De coches que teñan máis velocidad, que teñan mellores suspensións para aguantarse mellor, porque realmente poden desarrollar potencia, velocidade. É que ti agora o Campeonato de España chegou a un punto en que se denominou velocidade en tierra, que eso volviuse a abandonar, pero que realmente se o analizas, Arteixo Sí, é velocidade en tierra. É velocidade en tierra. E aquí donde queira que te poñas velo o 100% da carreira. El que este dirigindo a carreira e teña unha visión, aunque non sea perfecta, pero de todo o circuito, e a comunicación que hoxe temos con todos os puestos e todo. Sí, no cabe, no unha cabe das cousas que máis, o sea, a min personalmente que máis me impresiona é digamos, o que foi cambiando a Torre de Vigía. Como lle chamo? Sí. Ti ves a Torre de Vigía das Figueiras, a Torre de Vigía de Morás e a Torre de Vigía de Ramón Losada, bueno, É unha muestra de evolución. De evolución. De evolución. Sí. E antes falamos nos outros circuitos, pois de evolución tamén a nivel de carreiras, no? Que nas Figueiras facíase campeonato gallego, en Morás xa empezou a vir o máster e despois transformouse nun campeonato de España e aquí seguimos coa estrutura. A pesar de que la Resistencia nació aquí, la Peña Autocross Arteijo aún quiso rizar el rizo y entonces había que hacer la Resistencia de noche. Entonces, claro, no se nota, hay un montaje, hay un precedente de que una prueba como esa prácticamente es irrealizable por cualquier organizador. Llega un momento en que toda carrera pasada ya se olvida. Entonces aquí lo único que se acuerda uno es de carreras nuevas, gente nueva. Mira, eu ahora vendo todas estas fotos, daste conta de, hostia, é que parece que non nada, que non foi nada, eh. Ahora empezas a pensar, e claro, a raíz de ir falando, empezas a recordar cousas que nin te acordabas, nin te acordabas, e de repente tal. Unha das satisfaccións máis grandes que tes é cando ti ves aquí un sábado pola mañán, ou, por exemplo, no Campeonato de España, que é sábado e domingo, ver aquí o domingo pola mañán ás 8 da mañán a 30 ou 40 chavales para axudarche, para facer a carreira. Esti, bueno, así é todo, afición aínda hai, eh?